Eu quería volver a tocar nun grupo, tío, e que todo o mundo asumira a súa responsabilidade e todo o mundo aportáramos, sabes, eso, personalidade, cada un con seu instrumento e depois cada unha hora de escribir e iba a ser historias, non? E entón xunteime con Cuervo, que toca en forraje a guitarra, está no baixo Poni, un amigo meu portugués, está Marcos, a batería, que é das Pontes de García Rodríguez, e tamén tocou en Heredeiros, e cando Marcos non pode, ven Pedro, que tamén foi outro batera de Heredeiros, e tamén toca a banda do camión. A unha guitarra está Diego Castaño, e está en Madrid, moi lonxe daqui, e lle resulta imposible vir, entón agora está Chuchiño. E queiras ou non, vas medrando, vai cambiando a túa forma de ver moitas cousas, e xa non... Eu que sei, non é o mesmo cantar Eyaculación Feroz con 8 anos, tío, todo borracho no escenario, que cantarlo con 34, entón veo aí a historia de que fajo, porque quero facer algo personal, algo distinto, tío, e botarte un par de huevos, que carallo. Eu fui mariñeiro toda a miña vida, desde os 6 anos que empecé a mar. Bueno, sempre me gustou este mundo do rock and roll, pois fui con eles vivindo o mundo ese, mundillo ese, pois eu axudolle en todo, vou con eles, encantado da vida, a máis disfruto, non? Disfruto con eles, o que fan eles do escenario, eu disfruto, pero abaixo do escenario, vamos, que me consideren como unha parte máis do grupo. Eso para min é un soño, tío, un soño, pero feito realidade, entendes? Que conseguín eu hasta ahora. En esa aventura saleu primeiro, sacámoslo aquí, presentámoslo en Ribeira, gustou, aquí no Barbanza gustou bastante, e intentamos salir para fora e tal, pero bueno, non é tan fácil, tío, moverse ahora ca cantidad de grupos e de tan poucos locales que hai para tocar. Foi o máis espectacular que hubo no Ateneo hasta ahora, un cheo total, unha comunión entre o público e Jabón Blue impresionante. Foi a cousa máis grande que se fixo hasta ahora no Ateneo Valle Inclán, que non naceu para presentar discos de rock, pero que, bueno, este espacio é un espacio que naceu de un grupo de amigos aficionados pola literatura, non? Decidimos facer un espacio en riba do bar, onde presentáramos libros, fixéramos charlas coloquios, e lle déramos oportunidade a todo tipo de asociacións de Ribeira para facer o que eles quixeran, tanto exposicións de pintura, como presentacións de discos de rock, como cada un fai o que quer. Porque a movida que nos queríamos vai de guai, non queremos poñer tal como é vai de guai, non? Porque os mariñeiros viñan do mar, tío, nos 70, como se debe vir, tío, de punta en blanco, sabes as pintas, non? E viñan con guita, e son xente que botou un par de huevos, tío, e se marchou ao estranxeiro a buscarse vida, e foron romperon, e detrás foron cantidad deles, non? E levamos sempre o sello do Abre Fácil no disco, queremos que sea así, unha especie de logotipo noso. Entón fixemos 1000 copias e nunha semana vendemos todo. Dicen, hostia, Jabón. E me joder, hostia. E a mí de pequeno, claro, Javi, Jabón, Jabota. Entón dixen, hostia, mira, tío, isto ten que ver comigo, Jabón. E o de Blue, primeiro veo silábicamente por Jabón Blue, veo un rollo así que che ven ao momento, sabes? Jabón Blue. Exacto, que se llama a los niños que no quieren dormir. Y es que estoy cansado de seguirte a todos lados y hoy que no quería vienes por aquí. No me quieras tanto, cole, hoy creo que paso, necesito dormir. Xa de rapaz, debaixo da miña casa había 4 pedras grandes, tío. E entón cada un lle poñía o nombre a súa pedra e levábamos para ali guitarras feras con madeira e un teclado deste que traía meu pai, un Casiotone do mar, e facíamos movidas para chavalitas que viñan ali, viñan de Santiago e da Coruña, entón facíamos ali conciertos, non? E máis antes había descargas de contrabando as de Dios e nos cantábamos, e cando había apagón de luz íamos para a praia todos a ver onde había movida, ou cando había rollos das planeadoras, de andar a meixa furtivo,
e escapaban todas cagando ostras, íbamos eu máis Martín, un amigo meu, cantábamos de bienvenidos al concierto, gracias por estar aquí, flipábamos, tío. E depois deixeino polo rollo do fútbol, tío. No instituto encontrei a Tucho nun festival destes de... o que sepa tocar un instrumento que se apunte. E aí foi cando entrei en Heredeiros, cando conocín a Tucho, a Toño, Fran, darlle a rapazas, cosa que, claro, eu tocaba a guitarra e o meu coleguita Gonzalo cantaba, entón así de letras para él, non? Nos sentamos na miña casa, veña, vamos a escribir unha canción, non me acordo a letra, pequeña y caprichosa, creída y deseosa, ya has dejado de ser una pobre mocosa. Llevo un pelo guapo que sí que me voy, yo sí que me quedo sigo de rock and roll. Foi no 92, cando empezamos con o movimento club, acerramos pasta e decidimos vamos a gravar esos 3 temas que para mostrar a xen e todo salir de aquí, porque non está todavía tocando Ribeira na Puebla de Pollo e que estábamos puta cabucha, tío, que o tema máis fácil que vimos era casi todo igual e eran con dos acordes toda a canción, raca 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 e componeo, raca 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 e componeo e o chorou dos tíos, que isto? Non sei, joder, este é un tema que temos así de cachondeo e a xente justo allí, joder, cando cantamos puta cabucha flipa todo o mundo. E o tío dixe, tende máis como este. E joder, como este? Temos unha chea, tío, temos eyaculación penosa, cuadrilla, operación champú. A ver, tocademos aí e tal. E aí foi cando nasceu todo, e foi cando empezamos a tocar por nos... Eu penso que daquela foi a mellor decisión, que foi tocar en todo en bares, tío. Fixemos unha gira por Galicia de todo bares, tío. Ninguén nos conocía, non podíamos voltar a tocar en un festival. Pero teníamos que dar a curva a conocer. Me considero que tuve un grupo, tío, que fixemos o que quixemos, cobrábamos por tocar, tío, que temos cobrado unha merda e tocar por de fin de ano por 3.000 pelas, tío, o día 1 de enero, tío, había en Dios e nos tocar por 3.000 pelas, tío, e privar tanto que temos que pagarnos os cacharros que bebemos, tío, e ganamos pasta, tocábamos, tío, e facemos o que queríamos, e para nos eso era rock and roll, tío. Por cansancio, tío, decidimos parar. Mira, vamos a parar, tío, porque xa non é para ir a tocar e que non haba, que non sintas de verdade o que estás facendo e que haba esa energía para tocar por tocar e aportarse unha nombre e tal, eso é unha merda. E este ano o Crocha ganou a Liga e na mitad da Liga me encargaron un himno, dixeron, joder, Javi, tío, que non temos canción, non temos himno e a Puebla ten himno, todos os equipos teñen himno e nós non temos un himno, foi non sei unha canción, e dixeron, coño, joder, a correr. Pois mira, pois eu vou a escribir o que vivín cando xogaba daquela na Liga. E na letra fala deso, de xogaba na Politrera, porterías con 2 pedras, 4 rapaces daquela hora dirigen este club. Foi un contigo que realmente pasou. E claro, evidentemente, como era tan real e os chavales todos habían vivido aquel igual que eu, foi un tremendo éxito. E o día que yo fun a presentar o club, ese día ganaron e aseguráronse matemáticamente subir de categoría, tío. O Alacrocha Tour xa empezou, pero continúa. E temos o día 7 de junio vamos a facer pola tarde en Boiro nunha tienda de discos que é a única que existe na Redonda e porque xa fixemos ano pasado e nos funcionou de puta madre e depois pola noite recollemos todo e nos vamos a vir a Puebla que é un bar dos do Crocha que chaman a Bolera e aí vamos a tocar de 11 a 1 da mañán ou así, ou de 12 a 2, non sei, non teño moi claro ainda o horario. Depois temos o 21 na sala de estar en Carral. Depois temos o 28, creo, en Dodro, unha movida que fan de, sabes, bueno, da Diputación. Depois temos estamos en julio temos o das 7 en Miño, que tocamos con Barney, tío, vamos a tocar con Barney, colega. E o das 8 tocamos no Festival Carpe Diem en Puebla, nun campo de fútbol, con Forraje, con Poncho K, con Desalojo. E depois temos o 24 de julio na Festa da Adorna, tío, que este ano 60 aniversario e vai haber aquí un fiestón de la hostia. Estáis todos invitados que vexades a fiesta na Festa da Adorna. E entre medias tocaremos en todos os bares, tío. Ahora estamos aí mirando todos os bares para intentar facer por menos todo o fin de semana un bareto, tío.